dentro da plataforma Webex tamén podemos realizar sondeos entre os participantes que temos e incluso realizar preguntas e rexistrar as respostas do alumnado, tanto individuales como de maneira xeral, de acordo? Para iso podemos empregar aquí, se vimos aquí estes 3 puntiños, podemos ir aos sondeos, vale? Nalgunhas versións de Webex non está traducido e se chama poll de enquisa. Entón, unha vez que teño un sondeo aberto, podería coller xa sondeos feitos en Webex, que podo facer previamente se abro unha reunión ficticia, abrir sondeos que xa teña almacenados, de acordo? Por exemplo, eu creo que teño un almacenado aquí, entón se me abre e teño aquí unha pregunta, vou a coller esta pregunta, vale? Entón xa podo ter unha pregunta ou facer novas preguntas, de acordo? Podo facer unha nova pregunta de opción única, de varias respostas ou incluso que eles respondan algunha cousa corta. Así que lle vou a dar unha nova pregunta e vou a preguntar algo novo, canto tempo tardaches en facer os deberes, por exemplo. Entón, agora vou a facer as contestacións, simplemente dándolle a enter, pois poño menos de 5 minutos. Vale, por exemplo. Entón, eu xa tería unha segunda pregunta feita aquí. De acordo? Unha vez que teño as preguntas feitas, xa podo aquí abrir o sondeo. De acordo? Cando lle dou a abrir o sondeo, en este momento, todos os participantes reciben unha convocatoria coas preguntas e poden responder. E a medida que van respondendo, pois vamos a ir vendo. A medida que van respondendo, podo ver cantos responderon xa, cantos faltan. Se xa remataron, podo cerrar a sesión e, se non, esperar. En canto acabaron todos, ou se quero rematar, xa lle podo dar cerrar a sesión e xa teño os resultados. Fixadevos que agora teño 2 tipos de resultados, os de sondeo e os individuales. De acordo? Entonces, en calquera dos 2 casos, eu podo clicar e descargalos. Vou a descargar estes resultados e me van a quedar en un formato texto, que despois vamos a comprobar. Este é un resultado, vale? De todo, xa se existía, e xa me poñele outro nombre, vale? Sondeo 3, vale? E tamén podo compartir estes resultados cos participantes. Podo compartir simplemente o resultado do sondeo, que todos o verían os participantes, ou podo compartir todo, que contestou cada persona. Por exemplo, se é unha votación a man alzada, a mí me gustaría, pois, o equivalente a facer unha votación a man alzada sería facer un sondeo con resultados individuales. Se lle dou a aplicar, podemos ver na nosa pantalla os resultados exactamente de cada pregunta e que contestou cada alumno. De acordo? Entón, de aquí, pois, podo deducir, pois, vedes que o que fixen é compartir cal era a hora e os resultados de cada un deles. Detener el uso. Entón, deste xeito, podo facer sondeos e incluso preguntas que impliquen o resultado que implique unha decisión, de acordo? Se quero facer un novo sorteo, fixadevos, importante, se eu quero gravar os resultados do alumnado individuales, teño que ter premido este botón de aquí, Se non teño premidas as respostas individuales, só me queda como sondeo, é dicir, sería anónimo o resultado. Unha vez que xa teño gravado o meu resultado, podo ir directamente ao meu escritorio a comprobar esos resultados. Os resultados do sondeo son archivos de texto moi básicos, de blog de notas, de acordo? Onde aparece quenes participaron e o que votou cada un deles, de acordo? En cada unha das cousas. Isto tamén sirve para registrar que alumnado estaba na sala en ese momento, se o que quero precisamente é facer un control de resultados de persoas que están nunha sala.